A viaxe que a Mancomunidade realizou a Bretaña francesa para promocionar o albariño e a variante espiritual do Camiño de Santiago foi todo un éxito. Así o definiu esta mañá en Cambados unha importante representación da entidade comarcal que participou na viaxe. Creo que foi unha boa promoción, unha boa experiencia irnos ao país veciño da Bretaña francesa, porque creo que se restableceron uns lienzos que desde Cambados habían sembrado fai tempo e creo que foi un acerto dentro dese programa que tiña Cambados volver a recuperalos e neste caso a Mancomunidade do Sanés estuvo ao seu lado apoiando, axudando e tamén de alguma maneira aproveitando para esas sinerxias para tamén promocionar o resto da comarca. O presidente en funcións da Mancomunidade destacou que esta promoción internacional está sendo esencial na consecución dos bons datos turísticos da comarca, a primeira de Galicia e a cuarta de España en canto ao turismo se refire. E ademais destacou o apoio que a Mancomunidade está a ofrecer aos concellos de Ribadumia e Cambados á hora de promocionar as súas potencialidades no exterior. Tino Lores, presidente da Asociación Amigos do Camiño Portugués, destacou tamén a importante tradición que Francia ten con esta variante do Camiño e anunciou que mañá mesmo viaxarán a Nápoles para asinar un convenio coa rexión italiana de Campania. Foi tamén a través de uns peregrinos que viñeron ao albergue e que estiveron aquí, que fixeron a variante espiritual, conocían a variante espiritual e un deles era pois o asesor do presidente da rexión de Campania. Entonces, pois miraron a posibilidade de que podemos facer unha colaboración. A Nápoles viaxarán desde mañá ata o sábado o alcalde de Ribadumia, o edil de turismo de Cambados, xerente da Mancomunidade do Salnés, o seu delegado de turismo e o presidente da Asociación do Camiño Portugués.